Y nada, antes de comenzar a palestra, deciros que mañana hay un concerto, bueno, hay 3 concertos en la Sala Berlín para recaudar fondos para estas palestras y para, bueno, también para plataformas de desafiuzamentos de Ourense. Será ás 10 na Sala Berlín, como digo, 5 euros, se poden coller as entradas no Trampitán ou ali. Actuarán Suís Cotés, Sonora Masín e Malagoibo. Tamén nos concertos se recollerá alimentos moi terceiros para a Cruz Vermella e, bueno, os animamos a que participedes. E, bueno, dito isto, pois, traemos a Xana Martínez da cooperativa A Xoniña de Ferrol, unha cooperativa de consumo responsable, e a Víctor Barro de Semente, un grupo tamén de consumo responsable de Ourense, que nos falará pois, de consumo e economía social como promotores de justiza social como ferramenta para a loita contra a deslocalización do capital e como o máis poderoso que temos, penso, nas nosas mans para cambiar as cousas, porque xa que non temos que cada vez por menos, pois temos nos nosas mans o consumo. Entón, bueno, contará a Xana Martínez, a que digamos a vendilla. Bueno, pois boa tarde a todos, moitas gracias pola invitación para esta oportunidade para coñecer un pouco Ourense que non coñezo moito, pero bueno, se agradece moito, ya que se xa breve, se agradece moito isto. E, bueno, antes de nada, antes de empezar aí a falar, pois non sei canto tempo vamos a contar máis ou menos para todo, bueno, pero falar un poquito que se cadra que sería interesante abreviar un poquinho que a posición que tocamos nós, porque a mí lo que me parece que vai ser mellor que haxa interacción, que cuidamos, pues eso, unha comunicación bidireccional, que se pregunten cousas, porque este tema é bastante extenso, nos podemos ir por moitos lados, podemos estar falando moitos días aquí, e bueno, non me cansaría, pero vamos a ir entonces centrando. Digo, vamos a ver, despois falamos moito. Entonces eu o que vou falar primeiro, vou presentar un poquinho solamente o que fixemos nos en Ferrol, o que temos aquí montado, e despois faremos poucas consideracións, pero máis teóricos, pero creo que eso despois que fale Víctor podemos abundar máis. E, bueno, que é eso, a Xoniña, unha cooperativa que temos montada en Ferrol, que se montou no ano 2005, xa viña de antes un traballo previo. Antes teníamos unha asociación que se chamaba Ella, que se montou en Santiago de Compostela. Eu estaba estudiando ali, ali un grupo de estudiantes ali de biología, sobre todo, pois nos tiñamos inquedados, que tiñan que ver co problema que tiña o rural, cousas que despois se viñeron para o pouco que se lle paga o productor, que non hai viabilidade, que sempre se marcha do rural, que se abandona, pois estas cousas que eu sei que no ano 2001, 2002 sonaba máis anxico que agora xa pues todo o mundo, a xente vai falar de agricultura ecolóxica e todo o mundo ten unha idea do que é. A miña percepción era que era no ano 2002, que era de agricultura ecolóxica, cada vez que iba a dar unha sala deste tipo, pois había que explicar que falaba moito. Non sei, pois xa cambiaron un poquinho as cousas. En aquel contexto, pois empezaron, desde que horas en que nada, montamos a asociación e eu, pois por motivos personais, un pouco tamén coa idea xa, bueno, tiña familia en Ferrol, entonces eu vin ali a oportunidade de levar o proxecto a algo completo. Empezou co tema da asociación, que estivo uns meses traballando, ali, funcionando, e estábamos, pois, ali 3-4 personas ali en Ferrol, e o que facíamos era unha cousa que se fai en moitos sitios agora, que penso que se mente que funciona de unha maneira bastante similar. Non sei o que facíamos daquela, pero ano 2003, 2004, xa. Chamamos
prepárame esto, que o me mandas o vou por él, amañaba todas as semanas. E así empezamos. Pues pouco a pouco, pues, a cousa foi indo a máis, e claro, ao cabo de uns meses, non sei que era un ano, chegamos a un punto no que estábamos nun local de prestado, que aproximadamente tiña 20 metros cuadrados, non era máis. Por ali xuntábamos, eso, ao cabo de uns meses, uns 8 ou 9 meses, ali xuntábamos todas as semanas umas 40 ou 50 caixas. Entonces, a cousa estaba bastante desbordada, digamos, claramente que había moito interese, e estábamos facendo as cosas un pouco a pegadera, e empezamos a darle voltas, ¿no? Aquí cómo podemos hacer esto, cómo podemos llevar más. Entonces, dimos allí varias circunstancias muy afortunadas, que apareceu xente que tamén estaba interesada en que nos facíamos e que estaba relacionada pues, con o mundo da economía social. Eu foi aquela cando fui descubrindo todo este tema do que, bueno, sabía unha asociación, pero empecé a entrar máis en profundidade no coñecemento, no que era unha cooperativa e do que era realmente a economía social con toda a diversidade que é dentro. É un mundo moi amplio, bueno, xa falaremos. Pero, bueno, a partir dese momento, pues, empezamos a contactar pues, con entidades que nos axudaron. Aí en Ferrol unha asociación para a economía social que se chama Viante, despois axudaronnos moito de Xilase, a Federación de Cooperativas de Pontevedra, ahora pues, de decirlo que podes facer desta maneira, porque hai estes precedentes. Claro, o precedente que había en Galicia era a cooperativa de Vigo, que eu sempre digo que son os papás de todo este movimento, aquí a nivel os papás, os irmáns mayores. E bueno, e deles fomos aprendendo moitas cosas como estar estructurados, estatutos, e un pouco tivemos a fortuna de ver por onde se estaban metendo a pata para non entregarnos. Pero un caso, por exemplo, o conto, teñen un problema enorme, porque cando constituíron a súa cooperativa era a maioría os vegetarianos, e pusieron os estatutos que nesta cooperativa non se vai entrar con carne ni nada deste tipo. Claro, non só ao cabo do tempo, cando se teníamos constituído a cooperativa, que non limitamos en ningún... E chegaba as reunións que tiñamos con eles, e chegaba cos servizos de Fernando e estas cousas, a eles, bueno, non vegetarianos non eran. Claro, estaban aí, tiñan ese límite, ¿no? Entonces, estas cosas se vas vendo pues, por donde, como non limitarte, como un pouco, pues ir. Y sobre todo que vas a aprender todo ese tema de asamblea, de reunión y todo este tipo de dinámica. Nos para montar a cooperativa, non sei tantas reunións que vemos, pero moitísimas. Houve reunións que apareceron 80 persoas e a medida que se iba falando, pues, bueno, a xente se iba descolgando, porque non era o que interesaba. Alguén chegou ali a primeira reunión e me preguntaba cando vou traballar, porque estaba buscando el traballo. Claro, por eso la xente que buscaba pues, unha maneira de ter uns produtos de calidad, de terreno rural, como podemos facer, canes curtas de comercialización, era pues, o que se estaba falando, ¿no? E a partir de aí pues, foi como 32 persoas, eso, creo que foi o 1 ou 2 de xaneiro do ano 2005, que era constituída legalmente a cooperativa, pusimos un local, no que ainda seguimos, con un problema grande porque se nos queda ridículo, moi pequeno para a actividade que temos ahora. E fomos medrando, ¿no? Desde xa sin facer outra cousa, un pouco por inercia, e agora somos 200 e pico socios, non sei cantos, entre 210 e 220 socios, e, bueno, estamos movendo, vamos, temos un proxecto montado ahora mismo que eu estou moi contento, estamos todos os que empezamos aí, vamos, moi orgullosos, porque, por exemplo, ahora temos bastantes productores en la zona, antes no había ningún. Tenemos productores de horta, tenemos productores de vacún, tenemos productores de porcino, productores de agricultura, todos un radio de 20 kilómetros. Entonces, pues es un tema que, bueno, muy importante para la zona, muy importante para el agricultor ecológico, creo que sea pues, a nivel gallego, y sobre todo, yo creo que unha referencia máis, porque hai outras, pero dentro do que é o tema da economía social, porque isto, o que montamos nos é unha empresa, ahora xa entra na parte teórica, xa deixo paso a Víctor. É unha empresa, non deixa de ser unha empresa que por parte de
a xente da rúa, porque estamos, pois, ahora mismo nuns momentos nos que temos a tema nosa, estamos padecendo a crise deste sistema do capital, deste sistema do consumo, e escoitas a viña por aquí para o se me escoitaron na radio, en algúns momentos que estaba costando, escoitar a xente que estaba dicindo cousas, non? Me escoitando da cero de Filotero, e está problemas, non? O sea, con temas de... A ver, o sea, que realmente está máis, pero que propostas non hai. Propostas de alternativa non hai. E digo que é interesante o concepto de economía social e que deberían chegar a xente, porque realmente a economía social sí é unha alternativa para isto que estamos vivindo ahora mismo. Por máis motivos, pero simplemente teño aquí a su letra do que somos municipios cooperativos. Os digo 5 cousas e os comento brevemente. As entidades, as empresas de economía social se basean no principio básico de unha persoa e un voto. Claro, isto se aparta totalmente do concepto que temos todos nós de empresa. Aquí viña cando dixemos que é empresa, pero é unha empresa que non é unha empresa que estamos acostumbrados, porque non cando pensamos en empresa pensamos en capital, pensamos en beneficios. E nas empresas de economía social non é así. Non se pensa en beneficios, se pensa nas persoas, se pensa que son entidades que a finalidade principal non é a consecución dos beneficios económicos. A consecución dos objetivos é satisfacer un servicio de unha necesidade de unha comunidade, entonces cambia todo. Pero que este principio de democracia interna unha persoa ou un voto, o que implica é que non se decide en función do capital que te aportas, que é o que pasa en calquera empresa normal, desde unha SL a unha empresa que cotiza no IBEX. En función do capital que se aporta a ese tipo de empresas, en función dese capital, decide a quen ten máis capital e quen manda. Bueno, nas empresas de economía social eso non sucede, non é así. En ningún momento é o capital que decide en eso, a persoa. Outro principio, a libre deseo. Podes entrar, podes salir, en función dos estatutos. Outro principio, autonomía e independencia. Moita xente que participa. É ilimitada, vamos, en principio é ilimitada. A lesión, a cantidad de xente que pode participar no tipo de entidades é ilimitada. Despois, o traballo en rede de intercooperación tamén é importante, porque, bueno, estamos falando, estou aquí todo o vídeo e estamos facendo comentar que os que estáis facendo como isto é importantísimo, este tipo de entidades, porque somos persoas, realmente, e non hai máis interese, bueno, o sea, agora con este tema da crise ven moita xente preguntando como hai que facer para montar e ven xente con idea de montar cooperativas e claro, remites a, pues mira, vai falar con a contra, non vai falar de cooperativas de traballo social porque é ese tipo de cooperativas e claro, vamos a ver a xente que se comentan pues, o convenio limpo e o rollo que hai aquí, porque preguntas a xente e todos son patas abertas. Sí, o sea, dentro do tema das cooperativas hai unha axuda mutua, unha cooperación que sorprende. O sea, a xente que ten así sin coñecer o tema se queda como que aquí me dan todos así, porque sí, se fai iso. Non hai... E despois, o quinto punto, que é, claro, o máis importante non que quería entrar muito rápido, o tema do compromiso con o desenvolvemento local. E a título desta charla era eso, o consumo de economía local. Bueno, pues por eso falo de cooperativas, ten tanto que ver con isto, porque hai unha cousa, e que as cooperativas, o que fa, neste contexto de crisis, o que estaba comentando, o que fan as cooperativas é algo moi importante, sería que localizar o capital. Sucede isto de localizar o capital, porque que compón as cooperativas é xente que está sentada para clave, nun territorio. E o termo territorio, bueno, se falaré despois máis disto, porque eu nos últimos meses namorei do termo territorio, ou comprendín de outra maneira, comprendín de unha forma que non comprendera antes. Socios dunha cooperativa son socios que viven nunha comunidade, unha zona no territorio. Claro, necesariamente todo que vive nese territorio. Se monta a cooperativa pasa a satisfacer esa necesidade que hai nese territorio. E a consecuencia disso é que a diferencia de que pasa con unha entidade, unha SL, unha SA, ou
os cartos non van para fora. Eu pono sempre o caso de Ferrol. En Ferrol parecemos unha conversión industrial, seguro que algo hecho de Londres, de Ferrol. A cidade de Ferrol, hoxe en día, é o pozo de Galicia. A nivel social e económico, e a cidade de Galicia non ten máis emigración, e era unha cidade que nos anos 70, cando eu nací, a final dos 70, 80, se vivía moi ben. Os de Coruña chamábamos señoritos os de Ferrol. Pero ali pasou unha cousa, montar ao campo. Houve o tema de montar ao campo que Ferrol empezou a perder todo. Porque, a ver, isto se explicaba mellor como un gráfico, pero cada xente vai consumir, se falamos de consumo, que o título desta charla, que vamos a contar máis nisto, pero cada xente vai consumir a través desta campo, a través de un itinerio, como ir al campo, ¿no? Al campo pues está formado básicamente que en Estrellas pues, es un accionariado, además un accionariado francés. Entonces lo que sucede es que es una entidad que se forma con un objetivo que es obtener un beneficio para este accionariado, porque si no un accionariado no invierte. A consecuencia de eso, que de cada euro, o que sea, que vais a encargar a meter en el campo, una parte pues, para este accionariado. Es una gota que de cada euro se va marchando en un bollo. Eso era lo que no pasa en una cooperativa. Por eso digo, estás en el territorio. Creo que lo diseñé aquí. Diseñaría a Víctor para que después acordáramos, porque esto salió, podríamos ir por una cooperativa, si a alguien le interesa, porque bueno, tenemos muchos proveedores, muchos productos, muchos trabajos ahí. Podríamos parar de todas las casas de cooperativas que hay. Si alguien está interesado, pues yo puedo decir lo que es montar una cooperativa, porque hay cooperativas de todo tipo, cómo funciona el tema, a nivel legal, todo esto, pregunte, lo que da, porque hemos tratado de decir lo que puede pensar. Y yo creo que es mejor que todo esto. Bueno, muchas gracias a todos. O 15M por organizar esto, por estar ahí, por presentarnos. Bueno, eu quería, pues mira, bueno, simplemente non entendo que miren esa pantalla, sei que a maior parte da xente gusta moito mirar a pantalla, é moito máis atraente que a min, sei, pero bueno, quería comenzar un pouco falando, bueno, trasladándonos unha reflexión de Carmen Freire, da secretaria xeral do Sindicato Agrario Galego, que empezou unha charla na cumbre dos povos en Madrid fai 4 ou 5 anos agora xa, dicindo que unha persoa que precisa para vivir auga limpa, aire puro, alimentos sans e relacións afectuosas. Eso é o que necesita para vivir ben. Vivimos nun modelo, estamos nun modelo de sociedade que convive con un modelo económico, que vive dentro dun modelo económico, no que, bueno, se contamina o noso aire, no que se sucia a nosa auga, no que os valores que se promoven para ter relacións non son para nada afectuosas, senón máis ben teñen que ver co individualismo, co odio, coa violencia, coa guerra, na que ademais se envenenan os nosos alimentos. Bueno, partindo de aí, eu quería falar de 3 cousiñas, non? Bueno, 3 partes, vaya, unhas consideracións, gustoume esta palabra que empleou xa fai un momento, respecto ao contexto xeral, sei que todo o mundo xa sabe máis ou menos estades aquí ou mal estamos, non? Todo está fatal, probablemente mal, bueno, non veño a deprimirvos, non? Todo o contrario, eso claro, pero sí facer un pouco un contexto de 3 reflexións, non? Despois, que é semente, explicaros que é semente, como funciona, que o que quere, que o que propón, e despois se cada, bueno, pues facermos unha proposta, a ver que os parece. Bueno,
vexo a día porque está, entón agora que se nos coordinamos. Bueno, unha primeira consideración ten que ver coa pérdida de perspectiva. Vinculado ao que falaba antes, perdimos a vinculación entre os que producen alimentos e os que nos alimentamos, non? É dicir, casi ninguén de nós, moi poucos de nós, producimos alimentos ou os producimos en unha pouca cantidad xa. Algunos intentamos voltar a ese modelo, pero acaba que aparece aí que foi elaborado tamén polo Sindicato Agrario Galego. Parece que estou facendo de Cicerón do Sindicato Agrario Galego, non teño nocións no tema, pero a cuestión é que fixeron un gran traballo con este tema, non? E que ven a mostrar, eu falaba da memoria porque non a teño diante, se vos fixades, por exemplo, no dato da carne de coello, non? O beneficio, é que a diferencia de prezo dun kilo desa carne pois producida a moi poucos kilómetros de aquí, e a diferencia que se paga ao productor, e a diferencia de prezo que vamos no supermercado en torno a 400%, non sei se estou ando por aí, non? Bueno, buscamos agora novos estándares de benestar que teñen que ver, bueno, sobre todo co benestar que nos ofrecen os bens materiais que aparecen nas cidades, e todo isto nos desvincula realmente do rural, non? E nos desvincula realmente da terra, e aí está un pouco a madre do cordero da primeira reflexión, non? A pérdida de perspectiva respecto ao que realmente deberíamos estar buscando como persoas, non? Como sociedade. Nun segundo punto, quería falar de unha inversión de prioridades. Confundimos o valor do prezo, parece que o prezo é agora o único dos o único criterio, non? de evaluación dun produto cando hicimos. A realidade é que cando vamos a un supermercado, eu non vou ao supermercado, non? Porque senón non estaría aquí. Eu son super coherente, que é unha broma, por río que tamén bueno, deixarei aí non saberemos nunca se vou. O caso que somos incapaces de diferenciar os alimentos, veñen envasados de distinta forma, veñen con fórmulas enganosas. Non somos realmente capaces de discernir e de facer unha valoración objetiva. Non sabemos, porque perdimos a vinculación co rural, coa terra, a donde nos leva eso que mercamos, que se é o bueno para nós. E unha terceira consideración ten que ver este dato dos polos, non? Sí. Sí, claro. Bueno, coas mentiras ou falsas verdades da industria, non? Porque a alimentación está industrializada, non? Está en moi poucas mans. E de feito, pois, os últimos escándalos non deixan de ter vinculación coa industria alimentaria, en particular coa industria da carne, non? A febre porcina, a gripe aviar, as vacas tolas, a búsqueda da maximización de beneficios, non? O que produce ese tipo de cuestións. Bueno, teño unha anécdota de contar ao respecto, pero non me vou enredar porque o importante é que faledes despois que compartamos un pouco, non? Bueno, o segundo aspecto que quería falar sobre este tema de mentiras e falsas verdades da industria ten que ver coa xustificación en base á seguridade alimentaria. É dicir, o único criterio para que un produto se venda e se chame comestible é que sexa seguro alimentariamente. Non hai outra reflexión válida. Non importa se ven envasado en brick, en papel, en vidro ou como, e onde van esos residuos que producimos. Non importa tantos aditivos ten ou non. De feito, a veces ata é a durabilidade do produto que nos vai mercado. A maior parte, de feito, dos elementos tecnolóxicamente novos en a alimentación foron introducidos para levar os alimentos máis longe e que duraran máis tempo. O exemplo claro desto é o brick. É dicir, un produto industrial que é irreciclable, irrecuperable,
pero que sí é moi beneficioso a nivel industrial porque ofrece unhas garantías de bueno, é moi sólido, moi económico, é moi resistente, apilable, bueno, todas as ventajas que lle ofrece a industria, non? Entón, podo meter a azúcar, non? Como aparece na fotografía, nun brick, e levar a calquera parte do mundo sin ningún tipo de problema, en gran muitísimo, non? Bueno, todo isto a que nos leva, non? Nos leva a concentración do negocio alimentario no planeta en poucas mans, non vou enrodar con esta historia que seguro que xa tendes escoitado moitas veces, a complicidade de gobernos e administracións, non? Que ao final permiten este modelo, se benefician dele, eu xa non sei moi ben por onde vai meter o tema, na verdade, que a veces. E despois a pasividade da ciudadanía, non? Bueno, estamos aquí porque precisamente non somos tan pasivos, non? Pero sí que é certo que hai unha pasividade da ciudadanía e que ao final é quen tolera ou quenes toleramos toda esta cuestión. Me posa... Bueno, como rachamos con esta tendencia? É dicir, como convertimos a nosa alimentación nunha ferramenta política? Como politizamos todo aquilo que facemos cada día 3 veces? Bueno, pois a lógica é a soberanía alimentaria en lugar da seguridade alimentaria. É dicir, a de reclamar como un dereito o que é a alimentación e utilizar unha ferramenta, unha palanca que é a agroecoloxía para calar ese dereito, non? Eu estaba lendo estes días un libro que se chama Dos capitalismos, no que aparece unha frase de Paul Goldman que me vais a permitir que vos lea, e que di así, non? Supón, imaginar, vamos a imaginar todos, o sea, un pouco agora, non? Vamos a supoñer que acabamos a revolución da que falamos, non? Esa revolución da que soñamos todos e todas, non? A 15M, por exemplo, non? Vamos a supoñer que a nosa parte ten engañado, bueno, pues ten engañado a talla, ten engañado o goberno, ten engañado a estructuras sociais, e que estamos no estilo de sociedade que desexamos, ideal. Como vivirías ti, personalmente? Como vivirías nesta sociedade ideal? Que no libro en particular a propón para 2031, non sei, bueno, eu estaría ben. Bueno, pues a pregunta ou a cuestión é por que non comezas a vivir así agora? Comeza a vivir así agora. E cando atopas con obstáculos, xente ou cousas que non se permitan vivir dese modo, comeza a pensar como sorteados, como pasar por arriba, por debaixo, por esquerda, por la dereita non. Como rodear esos obstáculos, como quitarlos do medio. E así a nosa política, a nosa